Muy buenas tardes. Estoy encantada de estar con todos vosotros y muy emocionada. Debe ser que ahora ya voy pa vieja, ¿eh? Pero bueno, o ya soy. Entonces esta poesía se la hizo a Sotomayor. Y como Sotomayor lo llevo muy aquí, os la voy a dedicar hoy a todos vosotros, pero va por todo el Ayuntamiento de Sotomayor, por todo el Concello. Terra de Soutomaior, teño un tesoro moi grande que levo no corazón, escrito con verbas de ouro, terra de Soutomaior. Eres pequena en largueza, mais eres grande en historia, eres naiciña que sufre polos fillos que están fora. E tes todo o que outros non teñen, un castelo que recorda intrigas, loitas, amores, entre as pedras, entre as sombras. Ese monte da Peneda, erguido como unha rosa, onde está esa Virxen Santa como a nosa protectora. Tes ese río verdugo, teu amante, sempre alerta, que por onde vai pasando acaricia a túa terra e deixa queixas de amor entre as xogas e as silveiras. Eres nai de moitas fillos, cada cual máis brincadeira, comenzando por Lourido, acabando na Pedreira, Romariz a xuiciosa, Montesiña máis tristeira, Moreira traballadora desde o alto sempre alerta, Vale Sobral moi xuntiños, coa súa carballeira, os piñeiros e carballos falan da Santa Compaña de Bruxedos e de Meigas, barrio do Rial, ti tes a igrexa e o Camposanto, onde os que tanto quixemos con tristura ali enterramos, e con bágoas nos ollos por eles sempre rezamos. Con boa, quizás ti sexas de todas a preferida, porque no río Verdugo lavas a túa cariña e contas as túas penas, tamén as túas ledicias, e o río vainas levando entre as augas escondidas como si fora unha gaita tocando unha alboradiña. Vela, ollando ao río, lle das a túa sorrisa, esa máis agarimosa e a máis soleadiña, e non me esquezo da pena, a filla máis pequeniña, Cortellas, Aranza, Alxán, onde polo mañan cedo o sol contento alumea e pola noite moi canso escóndese na peneda. Arcade coas súas ostras, famosas no mundo enteiro, que o carón do Albariño son novios de amor eterno. Terra de Soutomaior, miña xoia, miña prenda, que cando falo de ti o meu corazón latexa tan forte neste meu peito que se me enche de ledicia, que me abrasa, que me queima. Eu quero morrer aquí, e nas miñas horas prostreiras, acariciar o teu nombre e dicir con toda a alma, Soutomaior, miña terra. Todos los que participáis año tras año en este evento tan especial aquí en nuestro castillo, en nuestras tierras. Cada vez que pensamos en la camelia, siempre relacionamos a Lelita Gradín con ella, con lo cual no hay nada más que agradecerle que siempre esté presente aquí y en nuestros corazones. Muchas gracias, Lelita.